días, grazas por estar aquí. Eu non vou romper a libreta, sobre todo porque me costou moito topar unha vermella. Non, é difícil buscar. Ainda así, prometo que vou de ceñir o tempo. Está ben que o compañero Juan faga estes exercicios xa, porque no Parlamento vante cortar coa luciña vermella. Sobre todo cando llego ao que lles dis, vanse poñer a luciña vermella. E, por tanto, é bo ir a esa llama. Eu estes días, a medida que que avanza a campaña e que temos que participar directamente nela, só dicen alguna vez, dá a impresión de estar vivindo nun conto de Andersen, non? Aquel conto que coñecemos todos con distintos títulos, porque ele escribía en danés, que era o traxe novo do emperador. Aquel emperador que ía espido pola rúa, pero facíalle creer ao pobo, ou algúns pillos lle facían creer ao pobo, que o emperador ía ricamente vestido. E nadie se atrevía a decirlle que iba espido por medo. Ata que alguén inocente, un rapaz, unha rapaza, foi quen de desnudalo diante de todo o pobo, dicindo que o emperador efectivamente ía espido. Pois ben, o señor Feijó vai espido. E somos nós que lle estamos dicindo. Estivo espido estes 4 anos e non houbo quen lle dixera ao pobo galego. E iso que había xente no Parlamento para dicirlle. Pero non se lle dixo claramente. Parecía que o emperador ía vestido. Pois ben, a alternativa da Liga de Esquerdas é ese cativo ilusionado, cativo que está a medrar día tras día, que está a deixar o espido diante do pobo en toda a súa ridiculez. Feijó está espido. Este é Feijó. Está por estar espido, hasta está espido de partido. Parece que é a primeira vez que se presenta e que non é de ningún partido. É un candidato independente como Mario Combe, exactamente igual. Porque esconde as siglas do PP. E por que esconde as siglas do PP? Porque ten medo. Porque ten medo que nos enteremos de que é o que quere facer. Preguntémonos unha cousa. Por que adianta as eleccións? Quedáballe medio ano de goberno. O normal é que se acerrara o sillón ata o final. Pois non. Adianta as eleccións porque sabe que despois do día 21, o machadazo que nos van dar o pobo galego, o pobo español e a todo o sur de Europa vai ser terrible. Porque sabe que despois do 21 vai vir o rescate económico ese que xa está aí e nos van tocar todo. Máis aínda o ensino, máis aínda a sanidade e van tocar as pensións. Non vos engañedes, van tocar as pensións tamén, van as baixar como paso previo a desaparición. Porque o seu